ata que un día vienen uns leñadores e cortaron as case todas. Ao cortar as árboles apareceu un castelo que parecía encantado. No castelo vivía un neno que lle gustaba moito pasear polas noites. O neno tiña unha galiña que poas noites poñía ovos de ouro. Un dos ovos empezou a crecer e de él saleu un home que parecía abandonado e triste. O home foi a dar un paseo polo bosque e encontrou un saco. Abriu o saco e dentro había unha fava pequeniña. O home se montou a fava e seguiu paseando. De súpeto no ceo apareceron unhas nubes de tormenta e empezou a chover e a tronar. Ao caer a agua da fava parece unha planta máxica que botalla follas malas que enrollaban persoas e que lle facían daño. Apareceu un día unha vaca e comeu a planta. A vaca, despois de comer a planta, saliu disparada e perdeuse entre as nubes. A partir de entón, o bosque volveu a quedar en paz. Chámame Elena. O libro que máis me gustou foi Mortiña, un gourmand repugnante. Gustoume porque se trata de amistade. Hola, chámame Nuno Besada Quintela. Este libro titúlase Sete bolas de cristal. Gustoume moito porque viaxan en moitas aventuras en medios de transporte. Hola, chámame David e o meu libro preferido é Mi madriña que paisaxe, porque me ensíname a plantar árbores e plantas. Ola, son Alma García Mariña. O libro que máis me gustou foi Os bolechos, papá bolechos da sangre. Gustoume por todas as curiosidades que hai no corpo. Ola, chámame Omar González Trastoi e o meu libro favorito é Scooby-Doo e o home das cavernas. Gústame moito porque son de misterios e de aventuras. Hola, chámame Celia. E o libro que máis me gustou foi Os bolechas. Queren saber como se fai un libro? Gustoume porque ensina a facer un libro ou un conto. Ola, chámame Ainara. Gustoume moito este libro titulado Chocolata, porque ensina como hai que cuidar dos amigos e que hai que compartir as cousas. Hola, chámame Elías. Yo conto favorito A cazadora de estrelas. Gústame moito porque gustaríame cazar estrelas. Hola, chámame Antonio Bolero Jiménez. O libro preferido é Greg, un pringado total. Gústame
porque podo ir a sitios. Ola, chámame Hugo Otero González. O meu libro preferido titúlase A que sabe a lúa. Gústame porque dinos que non temos que rendirnos para alcanzar cousas. Ola, chámame Julio Otero Pérez. Este conto chámase Crisol e a súa estrela. Gustoume moito este conto porque ensina que tens que creer en ti mesmo. Ola, chámame María. O meu conto favorito é Emocionario, di o que sentes. Gustoume porque te di todas as emocións que tes. Ola, chámame Víctor Pérez Palomo. O meu conto preferido foi O secreto de Enigma. Gustoume porque podía elegir o que pasaba na historia. Chámame Mateo e o libro que máis me gustou foi Dos ratones, unha lata e un queso. Me gustou porque foi moi divertido. Ola, chámame Lucía e este é o meu conto favorito, Rubicundo. Gustoume porque o protagonista ia todas as noites en bicicleta. Ola, chámame Cristian e o meu conto favorito é O Principillo. Gustoume moito porque a historia é moi bonita. Ola, chámame Andara e este libro titúlase O oso e o piano. Gustoume moito porque vai sobre un oso que encontrou un piano e vai todos os días a tocar as súas cancións. Ola, chámame Rodrigo Villar Martínez. O meu libro preferido é Greenland. Gustoume moito porque podo viaxar ao espazo con ele. Ola, chámame Cristina Yendo Campo e o libro que máis me gustou foi Os ratos solteiros porque me ensina a ter amor e amor neste libro foi sobre un rato e unha moza. Ola, os meus libros favoritos son O Club de Tea porque aprendo moitas cousas sobre países. Ola, este é o meu libro preferido, chámase Tremendo Inglés. Gústame moito porque está cheo de aventuras. Ola, os libros desta colección son os meus favoritos porque están cheos de aventuras. Este é un dos meus libros favoritos xa que é da editorial Montena. Gústame moito porque é un can que ten superpoderes e os seus amos que son detectives. Ola, este é o meu libro favorito, Mortiña. É o meu libro favorito porque trátase dunha zombi que non pode xogar cos humanos. Ola, este é o meu libro favorito. Titúlase Grabamos unha película en Nueva York. A súa escritora é unha youtuber chamada Elaya, que relata as aventuras que vive coas súas amigas. Ola, este é o meu libro favorito e titúlase Isadora Bombal Ballet. Gústame moito porque vai dunha nena que é vampiro e me tratada. Pon aquí que é totalmente única. Este é o meu libro favorito porque regalou o Papá Noel. Gústame porque o protagonista sempre canta e desta vez fixo de protagonista. Titúlase Un viaje moi misterioso. Ola, o meu libro favorito é A Bella Durmiente. É moi divertido. Este é o meu libro favorito. Chámase Un oso petrificado. É da colección dos diarios de Fred. Gústame porque é de misterio. Este é o meu libro favorito e titúlase Todo sobre os dinosaurios. Gústame porque aprendo moito dos dinosaurios. Este é o meu libro favorito. Titúlase Kika Superbruxa e a Espada Máxica. Gústame moito porque a colección de Kika Superbruxa gústame moito e é de aventuras e é moi interesante. Este é o meu libro favorito e titúlase Corre Cabaciña.
E é moi bonito porque hai 3 personajes, máis unha bolita e unha niña. Gústame toda a colección de Diario de Grey. Son os meus libros favoritos porque son moi graciosos. Este é o meu libro favorito. Titúlase Pipi Medias Longas e gústame porque vai dunha maneira moi llasta e divertida. 23 de abril, Día do Libro. Para viaxar lonxe non hai mellor nave que un libro. Libros, camiños e días, dannos sabiduría. Os libros ganaron máis batallas que as armas. O verbo ler non soporta imperativos. O que lee moito e anda moito, ve moito e sabe moito. Ler non é matar o tempo, senón secundar. Un libro aberto é como un cerebro que fala. Cando alguén lee un libro xa non é igual que antes. Sempre imaginei que o paraíso sería igual que unha biblioteca. Falar de lectura obligatoria é como falar de felicidade obligatoria. Si tes unha biblioteca con xardín, velo todo. A biblioteca é a institución máis democrática. Algún chegamos libros acabanse criando persoas. A escritura é a pintura da voz. Aprender a ler foi o máis importante que me pasou na vida. Escribir é a maneira máis profunda de ver a vida. Leer eso. Todos